Pois empecé con un programa que penso que se bota de menos agora, que era o deporte nos colegios, nos institutos. Sí. Home, despois isto como unha droga, está metida a vena e vais queimando etapas hasta que te morres, prácticamente. Bueno, a min o que me gusta é o balonmán, dame igual, ahora mismo xa non adestro nin teño unha relación directa, por tanto, escribir, que tamén fago artículos para o Diario de Pontevedra, e falar de balonmán para mí é unha forma de matar o mono, non? É que eu levo dos 12 anos no balonmán, hai moitas cousas, non? Desde a primeira vez que viaxas fora, agora é habitual, non? Ir por aí os rapaces xa novos, pero no ano 72, 73, pois viaxar era algo como abrirse o mundo, non? Deses primeiros viaxes co Club, co Cisne ou co Instituto de Pontevedra, hasta quedar campeóns provinciales daquela época e cuartos de España en juveniles, despois o meu paso ao profesionalismo, conseguir unha Recopa de Europa, unha Copa do Rei, moitas ligas en Asobal, despois como adestrador pois xogar en Europa co Cangas, subir co Teucro, subir co Cangas. Bueno, o peor é que o deporte, desgraciadamente, hai dúas caras dunha moneda, non? Que é a derrota e a vitoria. Lóxicamente, pois momentos complicados cando perdes partidos importantes, cando non consigues obxectivos e tes que baixar de categoría, en fin, pero penso que sempre, se extrapolas un pouco os temas extradeportivos, que creo que son máis importantes aínda, no deporte sempre hai cousas, moitas máis cousas positivas que negativas. Hombre, o Cangas é o sitio onde máis anos estuve adestrando, donde conseguín maiores metas e resultados deportivos. Eu estou moi identificado coa xente de Cangas porque penso que unha vila é un club que non se lle reconoce o mérito que ten, unha vila de 20.000 habitantes que cada ano, en fin, que a xente está moi involucrada e que arrástrate como unha marea, non? E súmate a causa aínda que non queiras. Os deportistas, os xogadores son quizáis os que máis visibilidade teñen, non? Pero tamén hai que valorar un pouco os dirixentes deportivos, que este é un deporte que está bastante maltratado, quizáis porque non se supo vender no seu momento, non? Pero referente hai figuras históricas como Juan de Dios Román, Domingo Bárcena, xente que foron pioneiros en a nivel nacional, que puxeron un pouco en valor o balonmán, non? E aquí en Galicia, pois moita xente, non? Tamén dentro do ámbito máis local, non? Bueno, eso ven dunha veciña. Eu era bastante traste. Sí. A min agora, se fora ahora, levaríamos psicólogo e seguramente pois sería un problema terrible. Antes era xogar na calle e facer diabluras, non eran cousas graves, pero eran bastante trasto, non paraba, e foi unha veciña, eso xa quedou para toda a vida despois. Si, a min gustame xeral todos os deportes, sigo prácticamente, todos son celtista, son de Pontevedra, gustame ver baloncesto tamén, en fin, que sou un fanático do deporte.